No primeiro, eu no segundo, ao revés, eu no primeiro e ela no segundo. Ten moito ruido de noite, polo día, move muebles, berra ca filla, non hai quen viva. Eres unha sinvergüenza. Aí, Sí, aí. claro, unha sinvergüenza. Non sei a que che ven chamar a tele, sendo de toda a vida veciñas, pudéchesme tocar á porta e dicir máis cousas. Non tiñas por que chamar a televisión, pareceme unha vergonza. Pola túa culpa as nosas fillas están enfadadas. Mira, Fillas enfadadas. Están, pero a ver, que non pode facer tanto ruido, non pode estar así diario facendo ruido, movendo muebles. Tirando lixo todo o tempo. Quen anda tirando lixo A ver, un todo o pouco tempo? de... A ver, imos paso a paso, por favor. Que ruido fai ela? Pois debe mover muebles, síntese discutir ca filla moito, non sei se golpea as portas, cosas así. Chama a Guardia Civil e déxate de andar facendo o parvo na televisión, aireando os problemas da veciñanza. Alba. Que é o que fai a tua Alba. veciña? A ver, que é o problema? Ela ten o patio cheo de merda, sacude todo o que ten por ali. Os Alba, pelos do can, pero- as carabixas do... Dime, David. é que precisamos saber porque unha da... Vale, temos un abogado no plató, creo. Sí, unha das cousas Está Luis que- Pena no plató. Entón, vai intentar... Parece que unha Dime, das David, cousas dime, das perdón. que se queixa a veciña é que cando lle cae a roupa interior Sí. no patio da outra non lla devolve, que se queda ca roupa interior que está colgada na... Eu vou marchar, porque... Claro, chegou aos nosos oídos que a túa veciña, cando se che cae a roupa interior ao patio, non se devolve a roupa. Bueno, eso é outra, pero xa, como temos este problema desde fai tempo, que lle vou dicir? Pois nada, fago que perdín e listo. Non Pregúntalle lle outra reclamo por que nada. queda ca Eu que roupa quero que me interior. deixe tranquila. E que non me busque problemas, que eu ando o meu. Claro, pero ti por que quedas coa roupa interior da veciña? Porque me fai ruido, para que non me faga ruido, O coa roupa interior? tiro a tiro a basura. Os tangas e todo iso tiras... Todo. Para ver se así deixa facer ruido e berrar ca filla. Está enfadadísima, de Ter que verdad. fastidiar porque non me vou ir do meu piso. O sea que... No, ela está... Saberemos. Por culpa deste conflito veciñal rompeuse unha amizade. Temos aquí as fillas, por favor, as fillas de cada unha delas. Tamén. A ver, lembrádeme o nome. Laura, Laura, ti? A Patricia. ver, Patricia, que foi o que pasou entre volas dúas? Pois nós éramos amigas de toda a vida e por culpa desos nosos nais que están diario discutindo, pois, bueno, rompeuse a nosa amizade. Ao final, Que hai máis xente. ela di que sempre miña nai me está berrando, pero é que ela é unha cotilla que non para de escoitar, porque senón non estaría tan atenta Pero que van xuntas a ao estos instituto. ruidos. Que tienes que decir a túa amiga? Que non é verdade, a ver, nós non estamos escoitando nada, o que pasa que berrades de tal maneira que non é normal, a ver, ois en todos os lados. Está toda a noite dándolle ao cabeceiro da cama. Toda a noite, isto... Me gustaría, que vos me gustaría. No, é que, desde logo, mira, eu xa vou marchar. Vou marchar porque eu estou me enfadando seriamente e non aguanto Pero isto. pregúntale se son compañeras As de cousas instituto. Xuntas ao instituto, bola. Sempre, si fomos xuntas desde pequenas, sempre nos levamos ben, E que pero están desde que hai repetindo estes moito, problemas, non? Porque- pois, bueno, é normal. Pois como temos ao noso abogado no plató Luis Pena, letrado, que podemos facer ante esta situación, sabes? Dúas familias enfrontadas. Abogado, Alba, eu creo que o mellor é dicir a verdade, toda a verdade, nada máis que a verdade. Por favor, Alba Moledo, dille a esas personas que moitas grazas. Moi ben, fano moi ben. Que mentre non Moitas aparezan grazas. en mus, non hai ningún Pero teño que problema. contarvos unha cousa. Milagros e Paca nunca existiron, non viñemos aquí a facer ningún directo. Ai, pero está moi ben metida no papel. Como se chama, Alba, que lle estás poñendo o micro? Unha broma. Como se chama? Como se chama? Ben, eu Patricia. Patricia tamén. Sí. Patricia. Merche, Laura. Dille a primeira, Patricia, que é estupenda, que se meteu no papel, que hubo un momento que pensei que iba a meter unha patada ou algo, porque... Este é un Que te país de metiste tanto artistas. no papel que Este é un pensaron país no de plató artistas. que ia ver... Que lle iba a dar un guantazo, non. Pero non, chegamos moi a ben tanto. feito. Carácter. Sí, sí, a verdade, pouquecho, aparte, a que, Ela estuvo estupenda, ¿eh? é dicir, a que está a víctima estaba enfadada. Sí, sí, E, sí, sin meteuse- embargo, a chulería da presunta Sí, sí, sí. atacante está moi ben, así Alba, nos vemos. o teu canallismo é contagioso. Parabéns, un bico para as 4, por favor. Veña, Graciñas, Alba. sorte, gracias. Adorámoste, xa sabes. Están pedindo comisión. Comisión, sí, de festas. Bueno, abrimos o melón doxe.